chegou un momento onde o remo necesitaba unha persona con carisma dentro do club que suavizara as perezas e ao mesmo tempo colaborar un pouquiño. A arreglar unha bancada, a meterlle os plásticos aos remos. Pepo Roso era un paciente meu, que eu iba a poñerlle a insulina todos os días por a mañán, o home era diabético. Xa o coñecía de moito antes, de cando era casi rapaz, porque el traballou aquí en Bueu, cando no Cine Avenida. E un día, pois, animei no vir para aquí. Meu avó non era de meterse en bares, non? Sempre iba a andar polo monte, sempre me recorda, non? Me dicía a miña tía, ahora puxese de moda o senderismo e ir a correr e tal, pero teu avó xa andaba polas veijas arriba, polos montes arriba, andando pois, por matar o tempo. Estaba atento a calquera remero que lle faltaba algo, que non tiña agua, que non sei que. O que máis se cabreaba era mirar o desorden da xuventud, porque non estaba acostumbrado a iso. Tiña un carácter, ademais, tranquilo. Era un home moi ordenado, era un home que lle gustaba a limpieza e as cousas ben feitiñas. Se te miraba a mí un día cabreado con outro tal, sempre se andaba a dar ánimos. Mimaba a todos como si fora o abuelo de Heidi, igual. Como un pai, un abuelo. Daba moito mime, moito cariño e moito ánimo. Ensinándolle tamén, porque dice, bueno, que xa vai sendo hora de que aprendades vos, non? Algún día vos faltar. Tiña tanta ilusión ou máis os remeros. Para él os baixóns non existían. Sempre tiña unha cara amable. O primeiro en abrir, marchaba cando xa non quedaba nadie. Falaba a veces cos rapaces, os pequenos que viñan a entrenar. Non se notaba, pero si faltaba, se notaba. Quedou sempre dentro de nós, claro. Foi a alma do club. Viña con nos as regatas. Sempre me traía cando había regatas aquí, ou algunha vez me levaba ao Teresa Herrera, ou a Boiro. El chegou aquí, gustaba o remo e incluso intentou de traer aos netos. As meus primos sí que lles deixou remar, pero a mí xa me dixo que non, un ano tras outro me teño agarrado, bueno, berrinches. Era como se fora un remero, pero en terra. Eu creo que o meu avó o recoñecemento xa o tivo en vida e con ese quedaba contento de, bueno, pois iso, de vir aquí, que os saludaran, que lle pediran estrobos, porque, claro, recordo que cando non estaba paseando por aí, pois estaba na casa, no pequeno algollo que tiña ali no taller, estaba facendo estrobos, pois mariñeiros, non? Pois remeros. Foi un dos puntales sobre os que se sustentou o Club de Remo Bueu. Por a súa entrega, o cariño que nos deu no seu tempo. Pois eu para señor Pepe non podo ter máis que as palabras que non atopo, pero que quixera que fosen do cariño e do sentimento que tuvemos todos por él. Inda despois de morto foi capaz de volveros a xuntar. A última vez que entrei na trainera foi por él, por desgracia, porque a familia quiso botar as cenizas aquí detrás onde estamos e foi a última vez que entrei na trainera. Me demostra a gran persona que foi, no? Que a xente o quería por algo, non? Gracias, Pepe, por todos os seus ánimos nestes anos. E eu sempre te recordarei, pois, no mar, porque ali estás e ali estarás.